quites a cabeza, que tua nai se fixo ben. Aquí quero facer unha pequena pausa e comentar que eu literalmente teño unha profesora que, cando está escribindo, borra automáticamente. Escribe e borra, escribe e borra, escribe e borra. Porque cando era ver o exercicio 3, eu só copiei a fecha de 2 palabras. Non podo ir tan rápido. Bueno, dito isto, vou seguir con os traxes típicos. En suño serán os choros, así que atendede ben. Pero será posible? Sempre están os mesmos falando. Carade unha vez, pesados. Non estou de ver. Estou vigilando. Así que ata aquí o meu monólogo. Que non, que este non é o final, só é o principio do final. Porque agora toca falar sobre os profesores atípicos. E vos estaredes preguntando, que son os profesores atípicos? Pois, bueno, son a maioría dos meus profesores. Como atípico, é o atípico que di que os que non queren estar na miña clase, ide pola porta, ¡Hasta luego, amigos! Agora tamén quero falar sobre o que estudian os profesores na universidade, porque hai unha carreira que é as broncas, porque un profesor ten que estudiar como reñir, e nunha desas che di, eu a final de mes cobro mesmo, así que vos veredes. E por último quero falar sobre os que mandan kilos e libros de deberes. Porque é que a mí unha vez me mandaron da página